Cousa tan bonita. Amigos do Bon Viño de Valença, Baixo Miño de Tomiño. Moitísimas grazas, mestres artistas, por acompañarnos no principio desta gran celebración, a Gala do Patrimonio. Levamos compartindo cultura mil anos. Son cousas fermosas e témolo que disfrutar. Un aplauso para eles outra vez, por favor. As Neboadas do Miño. Amigos do Bo Viño de Valença, Baixo Miño de Tomiño. Saúde e boa música. Benvidas, benvidos a esta gala do patrimonio, xa lle lo dixen, a esta celebración. Somos un pobo de artistas e o mundo todo ten dereito a coñecer a nosa maravilla, a nosa diversidade, como dicía Luis Seoane. O río Miño non é fronteira, tal dixo Toñito de Poi. O río Miño non é fronteira, é arteria de vida que nos une. Somos patrimonio da humanidade, mais necesitamos ese recoñecemento. Hai 10 anos case o conseguimos. Imos viaxando o tempo e saber que acontecía un 25 de novembro de hai unha década. O patrimonio oral e inmaterial galego-portugués presentou a súa candidatura na UNESCO para ser declarado Obra Mestra da Humanidade. Este patrimonio constitúe un tesouro que galegos e portugueses creamos e compartimos. A literatura oral, a cultura mariñeira, as manifestacións da cultura agraria, as festas ligadas ca natureza e todos os saberes transmitidos de xeración en xeración e que se manifestan nos dous territorios. A candidatura quere poñer en valor toda esta riqueza, contribuir á súa transmisión e preservación, que nos sintamos orgullosos dela. O día 25 de novembro, o noso patrimonio oral de Galicia e do norte de Portugal poderá ser nomeado pola UNESCO Obra Mestra da Humanidade. Iso acontecía hai 10 anos. Case conseguimos, ui. Pero esa vez non. Podemos facer todos. Oh, iso acontecía hai 10 anos, pero non hai medo. A UNESCO acabará entrando polo rego. Todo depende de nós, do noso esforzo e do noso orgullo, tamén das administracións. Por eso estamos aquí celebrando o poder da nosa cultura e estamos dentro dunha radio. Porque esta aventura principiou hai 20 anos nunha radio, Ponte nas Ondas, aquel programa que facían as rapazas e os rapaces de Radio Escolar de Salvaterra e de Monção. Foi o principio da maravilla, a comunicación, a vida, que levou moito tempo despois, xusto tamén, hai un ano, estamos nun tempo de efemérides, a este premio, o Premio Ondas, o maior premio da radiodifusión española dedicada á cobertura dese patrimonio común inmaterial de Galiza e do norte do Portugal. Como podemos pór en valor ese patrimonio? Pois co apoio das institucións, evidentemente, con grandes campañas de prensa e tamén persoa a persoa, face a face, como decía o poeta Manuel María. Somos un pobo de artistas, insisto. Quero falarlles de dous grandes creadores, andariños e cantores, como dicía Xosé Afonso. Un, Fran Pérez, Narf, inventor da música atlántica, pero Atlántico Sur, vencellando a música galega con África, compartindo esas palabras comúns que temos aquí na Galiza con amigos, amigas de Mozambique, de Guiné, de Angola. Outra, unha rapaza de Sanguiñeda, do barrio do Monte, de Mos, Uxía. Tivemos a sorte de que andaron polo mundo, encontráronse en Chile dous artistas galegos e crearon a Maravilla, un proxecto absolutamente enfeitizante chamado Baladas da Galiza Imaxinaria. Con todos vos, Uxía e Narf. Se souberas como eu teño. Narf, Uxía, Baladas da Galiza Imaxinaria. Absolutamente maravilloso para criticar esta festa tan fermosa. Poñémome de pé, Uxía. Aquí volvemos estar xuntos outra vez na radio e díxonos así de como que non quera a cousa, pero é certo, penso, confirmo ti, este encontro, este dúo, este proxecto, Baladas de Galicia Imaxinaria, que naceu entre dous artistas que vos coñecedes dende hai moito tempo, pero andando polo mundo, en América, en Chile, en Uruguai. En... Sí, foi así como arrancou, como comezou a camiñar este proxecto. Notamos que había moitas afinidades e tamén tiñamos en común esta alma aventureira e viaxeira. Por iso decidimos mostrarlle ao mundo que esa Galiza imaxinaria está alí onde están os corazóns das persoas que aman esta terra, sexan ou non de orixe galega, non? E esa é a clave tamén do teu traballo, que estás en plena celebración desa carreira tan fecunda, viaxando, coñecendo, comunicándote, compartindo palabras, tecendo unha rede de amizade fermosísima. Así, eu creo que ten que ser a música, non? É unha construción colectiva e ademais eu creo que se aprende moito viaxando, coñecendo outras culturas e logo recoñecendo as propias e as que son irmás tamén, non? Por iso, inda que a UNESCO ou esa administración recoñezan ou non recoñezan, xa somos unha obra mestra da humanidade grazas ao talento de artistas tan grandes como Uxía e como Narf. Outro aplauso, por favor. <laughs> Moitas grazas. Patrimonio común, tradición, este medio maravilloso que é a radio que tanto nos gusta. Sí. Poderíamos sintonizar con algunha voz privilexiada? Ti que coñeces tantos artistas, a quen che gustaría escoitar movendo o dial da radio? Pois mira, se eu tivera que escoller unhas voces privilexiadas de aquí perto, ademais, non tería dúbidas. Son uns homes maravillosos, tamén vellos amigos meus e tamén de Ponte nas Ondas e veñen do Porto. Son voces tripeiras puramente de raíz tamén. Chámanse Voces da Radio. Gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua chuva. Gosto de ficar ao sol. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar a minha juba, de estar perto de você e entrar numa buru, bu, bu, bu. Voces da radio. Cousa bonita. Isto sí que é patrimonio oral. Isto sí que é patrimonio sonoro. Seguimos en Tui, na área panorámica, neste magnífico auditorio, nesta eurocidade Tui Valença. E dicía antes, o mellor deste asunto son as palabras e as persoas. Quero presentarlles, de que xa coñecen, a unha boísima persoa, pero que ten mellor palabra. Con vostedes, Quico Cadaval. Boa noite, Portugal. Boa noite, Galiza. Temos o erudito, o mestre, o sabio dos sabios, como científico maior nestes eidos, mestre Quico, fálanos da oralidade, fálanos do patrimonio común inmaterial galego-portugués. Ben, a verdade é que non quixera, despois deste espectáculo de canto tan extraordinario, aborrecelos cas miñas teorías, pero a verdade é que o ponte nas ondas, dalle un pouco fadista. A verdade é que Ponte nas Ondas, o seu principal traballo é violar, saltar, romper as fronteiras artificiais, non?, que separan a expresión do pobo. Hai un momento en que o pobo dedícase ao mesmo, que é a andar coas vacas, e chegan unhas complicacións de tipo político, e sepáranos e comeza unha formación longuísima de 700 anos para dicir os de alá non teñen nada a ver contigo, ten cuidado cos de alá, ou tamén do outro lado, tamén dicía, ten cuidado cos de alá, e depois encontrábanse e dixéronme que tivera cuidado con vós. Oh, a min tamén me dixeron o mesmo de vós. Pode falar a miña lingua? Non, sinto moito, non a coñezo, estou falando a miña lingua. E entón desenvolvíase eso que despois se convirteu no humor galaico-miñoto, non? Que é ese humor que tende ao absurdo, e todo isto procedía de diálogos. A verdade é que a fronteira tivo as súas utilidades tamén, porque facilitou a creación do corpo de carabineiros e de guardiñas. E entón houbo moitas familias que non tiveron que emigrar. E naceu o famoso contrabando bananeiro. Bueno, bananas para un lado, bacallao para outro. Claro, por iso, porque sempre falamos do contrabando da Galicia cara a Portugal, pero outro, eu lémbrome hai anos en que salía na Región de Ourense esas novas en crónica intensa, porque sabedes que a banana portuguesa chegaba de Angola, en fin, non tiña calidade da banana que chegaba das Canarias. Entón decía, nunha intrépida acción, a Garda Civil decomisou a 4 burros cargados de 20 kilos de bananas, de plátano, perdón. Unha historia absolutamente fermosa de contrabando do revés. Chamábanlle burros porque non conseguiran eludir a vixiancia da Guardia Civil. Agora, poñéndonos positivos, sabede que houbo moitas familias que proceden da unión erótica, a unión venérea entre un guardilla uniformado e unha arroutada, unha valente contrabandista que, como se necesitaban os uns aos outros, tiñan que encontrarse desas maneiras. Oh, a historia é tan intensa, tan fermosa, que xa escoito concertinas. Sí, están vindo os contrabandistas do lado de lá. Benvindos! Pois daquela, mestre Kiko, facemos un intervalo, porque belei chega directamente dende Australia, e digo ben, Augusto Canario, na compaña de Cándido Miranda. vou tocar a viola. E a ti já te consola, isso a ti já te consola. Boa noite, vou cantar na cantoria canário. Eu a ti vou te ensinar. A primeira coisa a fazer é a gente se apresentar. Boa noite, meus senhores, que eu estou aqui desta banda e para cantar com o canário tendes aqui o Miranda. E canta como se manda, olha, eu digo assim, afinal é de Miranda, é o princípio do fim. Olha que os burros de Miranda são para as bandas de Sendim. Mas deixai lá, minha gente, que eu cantava a noite inteira. Já sabeis, sou o canário, um cantador de primeira. Mas podeis ficar sossegados, que isto é na brincadeira. Da segunda e da primeira, da segunda e da primeira, o cantar não vai dar murro. Ouvi gente da Galiza, já me está a cheirar a esturro. Mas eu vou dizer, canarinho, não me voltes a chamar burro. E eu vou-te dizer porquê, e já estou com grão na asa. Acho que burro és tu, já não vou a pé para casa. Toda a sardinha quer brasa, toda a sardinha quer brasa. Olha, eu estou informado, diz que não vai a pé para casa. E falou bem acertado, que por causa agora do terrorismo vou levá-lo num atrelado. Que vós sabeis bem porquê, que eu cantava a noite inteira. Tem de ir o burro num atrelado, que os burros não passam na fronteira. Vou dizer, companheira, companheiro e companheira, prosseguindo a cantoria, para cantar à desgarrada, eu também tenho mestria. E vou-te já dizer, canário, eu sou sua senhoria. E porque vou dizer já, isto aqui não vai dar estalo. Há pouco oferecer murro, mas olha, vai ser um regalo, que se o Miranda é burro, tu não passas de um cavalo. Olha, eu cá vou saudá-lo, devagar, devagarinho. Não chames burro ao canário, nem cavalo meu burrinho, que eu dava um cavalo jeitoso se me emprestasse o teu focinho. Mas o canário já te quilha, olha ali para o cadaval, com o canário já te quilha, que ele é um homem de teatro e um chucho também brilha. E este é dos daquela raça que dá o chouriço revilha. E é uma maravilha, e é uma maravilha, olha, estou à vossa beira. Então olhai para o canário, que é um cantador de primeira. Se lhe aproveitares as orelhas, dá 10 pratos de orelheira. Mas vou-vos contar um segredo, vou-vos contar um segredo, porque ele pensa que é bom. Tirei-lhe uma fotografia com esta cara de morcão e pondo-a no açucareiro, nem as formigas lá vão. É verdade, ó meu morcão, é verdade, ó meu morcão, tem razão este burrinho, nem as formigas lá vão. Até trocam o caminho, vêm todas para o canário, que sabem que eu sou docinho. Mas reparai no Miranda, meu amigo companheiro. Agora, amigo, vamos falar daquilo que é verdadeiro. E o que é verdadeiro? Eu toco o meu harmónio, é pedirmos a toda a gente aplausos para o património. Também digo mesmo, amigo, também digo mesmo, amigo, olha que tenho cultura e falo no património. Tenho a minha sabedura, tenho a minha. Sabedura. E é verdade, com certeza, o património galego. Olhai, podeis ter a certeza que junto ainda é melhor cultura galaico-portuguesa. Não é de comer à mesa, não é de comer à mesa. Se fosse comida era boa, mas é coisa mais importante. Não digo coisas à toa, que a cultura é aquilo que enriquece e dá valor à pessoa. Mas os políticos não gostam, digo isto estou seguro. Para eles cultura não presta, isso não é o futuro. Para eles contam os números, que para roubar é mais seguro. Boa. E eu também digo e sou duro. E eu também digo e sou duro. E ouvir esta concertina, quero ver se o povo que me ouve também sabe fazer rima. Já que falou nos políticos, não me dou muito trabalho. Peço a vossa colaboração, que agora vai cheirar ao alho. Os políticos que são uns ladrões podem ir todos pro... Boa! Pois gosto disso. Olha que essa sabe ao alho, olha que essa sabe ao alho. Digo isto nas cadeiras, porque aqui na Galiza, olha, quer queiras ou não queiras, podemos dizer é do caralho, que isso aqui não são asneiras. Mas se falas com o canário, canarinho repiu-piu, quem anda a roubar o povo, vá para a madre, ora vá Boa. Seguimos na cantoria, seguimos na cantoria. Estou aqui à tua beira, convém dizer a esta gente que é uma gente de primeira, que estas coisas da regueifa é tudo na brincadeira, e é tudo na brincadeira. E aquilo que vos pareça é tirá-las do momento pela garganta e pela cabeça. E antes que eu me esqueça, é a memória do canário. Conheci gente importante, olhai que isto é extraordinário. Vamos bater umas palmas para este 10º aniversário. Força! Não aprovaram o património, mas eu não vou descansar. Tenho aqui tanta gente e outra tanta para apoiar, que é sinal que estamos vivos e com força para lutar. E levanta aí, irmãos, ao ar, olhai que nós já cantamos, que vós estáis desconfiados, que nós que assim nos zangamos, somos como dois irmãos, cantando há 33 anos. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Para provar que é verdade, somos amigos, como irmãos. Estábamos pola raia seca, polos outeiros de Castro Laboreiro, con esa historia de amor apaixonada, de encontros entre aquén e alén que derretían a neve. Ah, dis, sí, só que me estaba agora a lembrar que a verdade entraron moitos burros nestas historias, non? E tal vez é o momento de darlle a importancia que ten ao burro na relación galego-portuguesa. Ver como levaron os fardos dun lado para o outro e con eles levaron a xente e o negocio. Sabedes que o contrabando é un delito menor na ética tradicional, porque simplemente é enganar ao fisco, deixar de pagar impostos. Iso non é roubar. Eso non, eso hoxe en día non, hoxe en día parece incluso que se premia, non? E todo isto Iso non é roubar. comezou cos grandes contrabandistas. Eu quería lembrar, cando estaba a escoitar o desafío esta desgarrada, que cando miña nai, que somos de casa de vacas, somos de casa labrega, eu son o primeiro da familia que non traballa todos os de Banseiros foi xente que traballou cas vacas e nas leiras, E dicía, cando viña desmayadas, mamá, de coller o argazo do mar pra botalo de adubo nas leiras, ou cando viñas de vender o rianxo e mailo o leite do porto, e viñas cansada como unha burra, unha vez máis. E como tiñas aínda vontade de ir para a fiada ou ir para a muiñada a bailar? Ela díxome, é un motor diferente. Cando se completa un motor que val para traballar e xa non podes traballar máis, entón óuvese a pandereta ou a gaita ou o acordeón e préndese un segundo, que é o stand-by famoso, non? É unha reserva, é por iso a enerxía que aparece na música popular, na cultura popular, é unha enerxía requintada, unha enerxía que procede do segundo motor, non? O máis destilado, é a segunda pota do alambique. E hai moitísimas cousas que nós tebemos que conservar, como fan os americanos que cantan o country, que é a desgarrada deles, e nós temos que aturar o country e eles non oen os nosos discos. Así que comercio cultural igualitario co imperio. Andar polo mundo, que bonito é. O Kiko Canabal. Pois imos, despois desta clase maxistral, imos con ese segundo motor, ese corazón de artistas que todos e todas levamos dentro. Xa estiveron aquí hai 10 anos nesa candidatura case, cando case a UNESCO se portou, faltoulle un chisco, pero o máis importante que tamén están aquí hoxe, 10 anos despois, cargadas de enerxía do segundo motor, cargados de enerxía do segundo motor, as Cantadeiras do Neiva. O pai do ladrão era tão manqueiro. Cousa tan bonita, Cantadeiras do Neiva, que xa nos acompañaban hai 10 anos e siguen movendo ese segundo motor, o da música, a da creatividade, que nos fai ser felices e cambiar o mundo. Como fai funcionar ese segundo motor tamén a persoa que teño ao meu lado cada vez que abre a súa concertina, o instrumento que respira. Outro aplauso para Augusto Canario. Obrigado. Aparte, Augusto, que non estás no teu mellor momento porque non é unha hipérbole, acabas de chegar de Australia. É uma terra muito distante. Quem lá vai, um sonho realiza. Mas eu gosto mais de estar cá para as bandas da Galiza. Moi ben, isto é... Esto sí que é un piropo. Sí. As antípodas están ben, pero isto é o que presta. Aproveitando que está o mestre dos mestres, tes que confesar, vouche apretar as carbillas. Cal é o segredo da desgarrada? O segredo da Ten que haber unha fórmula. Eu vou tentar explicar matematicamente como se fazem os computadores. É 1, 2, 1, 2, 1, 2. Isto é, a gente rima uma com a outra. E a seguir vem uma e depois vamos à outra. Portanto, o segredo é muito simples. O segredo é nós nascermos com algum dom de improvisar. Nascemos. E depois ser muito rápidos a conseguir fazer isso e sermos perspicazes se queremos fazer uma regueifa divertida que alegre as pessoas, mas também perspicazes se queremos falar de coisas sérias, porque a regueifa não é só de coisas sérias. Sabes que na minha terra, durante 13 anos, fazíamos uma missa tocada à concertina com cantos adequados ao momento. E o bispo não deixava, porque tinha medo que nós estragássemos as coisas. Mas o cura da minha terra, o padre, dizia assim: não, para louvar a Deus não é preciso ordem dos bispos, basta que as pessoas tenham um coração e os instrumentos também não interessam muito. E, portanto, o segredo é esse, é sermos perspicazes, nascermos com a capacidade de improvisar, e há um que é muito importante. De quanto mais eu souber das coisas que é preciso saber, melhor é. Se eu tiver que cantar da Galiza, eu tenho que saber da Galiza. Se eu tiver que cantar do Minho, eu tenho de saber do Minho. Se eu quiser cantar destes trajes, eu tenho de estudar estes trajes. Se eu quiser falar de vinho, eu tenho de saber de vinhos. Portanto, o ideal é mesmo estudar, que assim dá-se bom cantador. <laughs> Hai que ser un sabio. Eu nunca tal pensara. Hoxe é un día lindo que eu ía cantar con Augusto Canariño. É só pensar um bocadinho, porque isso dá mais valor. Também eu nunca pensava cantar com apresentador. Pois vou por outra. Hoxe é un día bonito, é un día de alegría, mais saberá o canariño cantar sen a concertina. Isso é que é coisa fina, e eu não sou toca-tone, eu canto sem concertina e canto sem microfone. E agora vou calar, non podo seguir a súa estela. Están no escenario as rapazas das Malvelas. Gracias, mestre. Contáronme, falando da relación de atravesar esa liña que non existe, que é a fronteira, estaba eu en Vilar de Perdices e estaba o padre Fonte, o cura que aínda vive alí, que nos estaba servindo de guía, e foi-nos levando, e de repente, sin sabermos como, estábamos na Xironda, Galiza. Entón pasáramos de Portugal a Galiza sin saber moi ben como, e el aclarounos que o interés daquelo é que ia comprar tabaco, concretamente ducados. Entón pediulle á señora que estaba alí na Baiuca, que é a palabra tradicional galego-portuguesa para dicir multicentro. Entón a señora da Baiuca díxolle máis ducados. E ela abaixouse, levantou unha manta zamorana, colleu dali, era legal completamente, pero tiña aquel hábito de que durante moito tempo comunicármonos era ilegal. E aquela señora contoume unha historia dous compadres, un da Xironda e outro de Vilar de Perdices, que tiñan a medias un burro, e como eles non querían arriscarse no paso do contrabando, o que fixeron foi aprenderlle ao burro o camiño, aplicando o método Pavlov. Non sei se ouvistedes falar diso. Podo explicar? O método Pavlov foi un científico ruso que tiña moito tempo, porque o inverno alá dura moito, e entón desenvolveu a ti seguro que sabes o nome da teoría, o Por favor, o mestre erudito es ti. Xa, o que pasa é que teño un jet lag criminal, veño desde Ribeira. Claro. Entón, o canario vén de Sydney, de Australia, o cadaval de Ribeira. Va, o conto é que o que fixo o Pavlov, tiña un can que chamaba Ney, porque os mesmos que invadiron Galicia invadiron Rusia con Napoleón, era o mariscal Ney, e puxéronlle o nome ao can. Entón, dáballe de comer cousa boa, e mentras poñíalle os españois son españolitos, os caracois son caracolitos, versión Amália Rodrigues. E entón o can, cando oía un fado, entráballe unha fame criminal, comezaba a salivar, non? Por aquela cousa inducida. Entón estes paisanos de Vilar de Perdices e da Xironda o que fixeron foi acostumar ao burro a ir dun lado ao outro, e tiñanlle boa palla e tiñanlle bo trigo ao outro lado cando chegaba. Entón, cando ceibaban o burro iba moi contento para a casa do compadre. Chamábanlle Agostiño ao burro, en honor ao grande ciclista portugués que se ten lucido nas épocas heroicas do Tour de França. E alá Agostiño aprendía a ir dun lado ao outro, mais esta cousa pavloviana faltáballe aínda un detalle, que era evitar as forzas do orden. Entón, o que facían os dous paisanos, os compadres galego e portugués, é que o galego colocaba un uniforme de guardia civil con tricornio e metíalle unha malleira criminal ao burro. E o portugués, o de Vilar de Perdices, colocaba un uniforme da guardilla e tamén lle daba unha malleira. Entón o burro sabía o camiño dereito, pero cando vía un uniforme ou cando vía brillar un tricornio, experimentaba camiños alternativos. Estamos celebrando o noso patrimonio, a riqueza enorme do noso patrimonio, e comenzamos unha peza tradicional nosa, ben de raíz, e agora imos cunha peza que fala da volta á infancia e como Ponte nas Ondas é un proxecto de futuro, imos cantala. Sí, é unha canción que buscando lugares comúns, non? Que o mundo está un pouco dividido, pero hai un punto no que podemos estar todos de acordo, que todos fomos nenas ou nenos, non? Ese é un punto de encontro universal. E esa canción celebra eso, non? Chámase Esta noite. Quen eu son pra lembrar de onde eu son. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo criança brinquei. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo un rapaz eu soñei. Na Braña Grande, no Val da Louriña, no patio da escola, nas vías da estación. Curundede, yelele. Pois é, meu irmán, foi simplemente un momento de abatimento, pero xa tomei folgos. Teño toda a forza pra loitar, teño cada noite pra soñar e cada minuto pra lembrar quen eu son, pra lembrar de onde eu son. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo criança brinquei. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo un rapaz eu soñei. A beira dun río, perto da casa, a casa de sempre, co tempo aí enfrente. Curundede, yelele, curundede, yelele. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo criança brinquei. Esta noite vou voltar ao lugar onde sendo un rapaz eu soñei. A beira dun río, perto da casa, a casa de sempre, co tempo aí enfrente. Curundede, yelele. Este neniño pequeno heino de mandar á escola, heille de comprar un bombo e máis unha castañola, e máis unha castañola. Le, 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 le. Nar. O mellor dese patrimonio común son as palabras e son as persoas, os tesouros humanos. Queremos lembrar, queremos reivindicar. Unha grande amiga. Sí, unha muller que nos deu tanto, que nos ofreceu toda a súa sabiduría, que ademais foi crucial tamén neste proxecto de Ponte nas Ondas, dos tesouros vivos, e esa muller, a señora Carme, de Sanguiñeda, da miña aldea, membro do grupo Malvela, transmitiunos as súas cancións cunha voz realmente portentosa, moi pegada á terra, moi telúrica, bueno, emocionounos a todos, e queremos renderlle a súa homenaxe pola súa xenerosidade e porque ademais foi unha das grandes voces deste país. Eses tesouros humanos. O pato da pena preta. Pena preta. A pata da pena branca. Pena branca. O pato da pena preta há muito que arrasta a asa à pata da pena branca para ver se com ela casa. O pato da pena preta há muito que arrasta a asa à pata da pena branca para ver se com ela casa. Mas a pata que é senhora há muito do seu nariz ouve o pato a toda a hora e não liga ao que ele diz. E a pata já zangada, o pato já descompôs, pois gritou muito exaltada: vai pra pata que te pôs, vai pra pata que te pôs. O pato da pena preta há muito que arrasta asa à pata da pena branca para ver se com ela casa. O pato da pena preta há muito que arrasta asa à pata da pena branca para ver se com ela casa. Há também a zaragata no quintal da tia Nica. Se o pato pica na pata, a pata no pato pica. E a pata já zangada, o pato já descompôs, pois gritou muito exaltada: vai pra pata que te pôs, vai pra pata que te pôs. O pato da pena preta, pena preta, a pata da pena branca, pena branca. E a pata já zangada, quá, quá, o pato já descompôs, quá, quá, pois gritou muito exaltada, quá, quá, vai pra pata que te pôs, quá, quá, vai pra pata que te pôs, quá, quá. E a pata já zangada, quá, quá, o pato já descompôs, quá, quá, pois gritou muito exaltada, quá, quá, vai pra pata que te pôs, quá, quá, vai pra pata que te pôs. Quando vinha para cá, parei na velha fronteira de Valença para tomar um café num sítio onde antes parava para ser chequeado e fiscalizado pela Guarda Fiscal. E parei e perguntaram-me, então, Canário, as pessoas conhecem-me, graças a Deus, então há festa para cá? Eu disse, há uma festa bonita hoje, vou ali assim a Tui, encontrar-me com alguns amigos, que me encontrei a primeira vez por aqui nesta ponte. Lembram-se, há 10 anos, de andar por aqui muita canalha, muitos rapazes e raparigas, e fazermos aqui um... Aí já me lembro. Pois olha, eu vou celebrar com os meus amigos 10 anos que andámos a lutar por um património comum. Muito bem, portanto, as pessoas recordaram, eu também recordo, e hoje aqui queria dizer publicamente que foi das coisas mais importantes em termos culturais e que me enriqueceu como pessoa, O ter trazido um dia um grupo de pessoas com deficiência mental com quem ainda trabalho, eu e os meus amigos que cá viemos, da APPA CDM de Viana do Castelo, com rapazes e raparigas portugueses e galegos ditos normais das escolas, e fazer esta ponte nas ondas, esta ponte sobre o Minho, e sobre uma ponte cultural que nos possa unir, foi das coisas mais importantes que tive, dizia, e que estou eternamente grato. E fizemos não só amigos para a vida, e atrevo-me a dizer uma coisa que se calhar é uma heresia, e com isto remato. Ainda bem que o nosso património não foi aceite pela Unesco, porque se tivesse sido aceito pela Unesco há 10 anos, já tínhamos parado. E assim, se calhar, ainda temos mais 10 anos para provar que somos fortes e que estamos vivos. Falou o canario, falou ben. Não podia deixar de dar um abraço a todos que estão presentes. Tenho a certeza que muitos poderiam cá estar, mas nestas coisas é como tudo na vida. Só está quem quer e quem pode, e quem quer vem com certeza para poder ajudar a divulgarmos mais o nosso património e que não seja só num sentido, porque amizade e partilha não é só num sentido, tem de ser de lá para cá e de cá para lá, como cantaremos mais tarde o Perim Pim Pim, esqueci, não é? Exatamente. E, portanto, meus amigos, levar a Galiza para o Minho e trazer o Minho para a Galiza, acho que é o importante. E daqui, deste cantinho, para o mundo, porque há muitos galegos e muitos portugueses que também partilham amizade em muitos países do mundo. Como aprendi a tocar concertina com velhinhos e a cantar do jeito dos velhinhos, vamos fazer aqui uma brincadeira. Habitualmente não cantamos muito isto, mas nestes momentos há que recordar os que já partiram. E um homem com quem eu me habituei a cantar, que me habituei a gostar de ouvir cantar as nossas cantigas mais puras e mais tradicionais, já não está entre nós fisicamente, mas enquanto o recordarmos, há de estar eternamente. Falo do Vilarinho de Covas, o Nelson Vilarinho, que era um dos maiores animadores das romarias do São João d'Arga, das Feiras Novas, da Senhora da Agonia e outras festas, e cantava mais ou menos assim na velha concertina que foi com ele, nos pés dele, para a terra. A terra teve sorte, consumiu a concertina, mas a excursão está lá em cima e ele acho que faz grandes bailaricos lá no céu. Dei um nó na fita verde, nunca eu chegar a dar. Dei um nó na fita verde, nunca eu chegar a dar. Dei-o tão apertadinho que eu não posso desdar, que eu não posso desdar. La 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 la. Passaste à minha porta, pedi-te alguém não me deste. Ao passar à tua porta, pedi-te alguém não me deste. Quando passastes à minha, bebestes quanta quiseste, bebestes quanta quiseste. Ah, lá, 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 lá. Ao passar à tua porta, deixei carta na varanda. Ao passar à tua porta, deixei carta na varanda. Não te esqueças, meu amor, de fazer o que ela manda, de fazer o que ela manda. Ah, lá, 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 lá. O meu amor e o teu andam no cais da ribeira. O meu amor e o teu andam no cais da ribeira. O meu anda à erva doce, o teu à erva cidreira, o teu à erva cidreira. Olá, olá, ilá, lá, lá. Quando ouço uma concertina, eu paro e tiro o chapéu. Quando ouço Uma concertina, eu paro e tiro o chapéu. Não me importava morrer se houvesse disto no céu. Se houvesse disto no céu. Olá, olá, ilá, lé, lá. Obrigado. Boa noite, obrigado. E viva a cultura galaico-portuguesa. Obrigado, boa noite a todos. Nelson Vilariño. Esa peza cantada por Augusto Canario e por Cándido Miranda, mestres da improvisación, da desgarrada, da regueifa. Hai unha historia que outra dos motivos para pasar a fronteira era evitar o servicio militar ou a guerra, non? Na Ribeira chegaron moitísimos chavales portugueses que non querían ir a África cando foron as guerras post-neocolonialistas para manter os territorios dos polops, Angola, etc. Esa xente que fala como a nós, non? En alá en Mozambique, no sur da África, pois non querían ir e pasaban a fronteira. E hai unha historia moi bonita que xa poden contar en Montalegre, que é a historia dun rapaz que o ían chamar pro servicio militar moito tempo antes das guerras coloniais, prácticamente aínda non se fixera o Tratado de Berlín e aínda non lle repartiran ben Angola para os portugueses e Namibia para os alemáns, aínda estaban naquela época arcádica, non? Onde o colonialismo era ben intencionado. E o rapaz non quería ir á guerra, faláranlle moi ben da África, mas non quería ir, e entón o que fixo foi vestirse de muller e no tempo da fiada pasou á Galiza, nas terras da Limia, por Xinzo, Vilar de Santos, e todo isto entón ia entre unha colla de mulleres portuguesas expertas fiandeiras, ia el tamén de fiandeira, e as fiandeiras paraban nunha casa, mantíñanas e axudaban a fiar todo o liño que había, e despois pasaban a outra casa. E claro, a esta fiandeira portuguesa que arrascaba un pouquiño aquí, porque pola barba, non, que lle saía, que tiña que esfregala con unha pedra, con pedra mol, porque non tiña, o home fuxira da batalla, mandábanlle dormir ca filla da casa. E claro, a filla da casa dicía, ai, non hai mellor dormir que o da fiandeira portuguesa. E entón colleu un prestixio importante e chamábano, as mozas falaban no río, e chamábano de todas as casas e tivo que facer toda a turné da aldea. En aquel caso, esta relación foi moi, moi, moi fecunda. Non, non. Falou Kiko, falou ben. Falei ben, eh? Pon o rabo, por favor. Como repararam, cantamos à capela. Os nossos instrumentos são as nossas cordas vocais. Fazemos isto já há muitos anos e trazemos para o presente aquilo que os nossos antepassados fizeram há já muitos anos. Vamos continuar a cantar e vamos para no cúmio daquela casa. No cúmio daquela casa, No cúmio daquela casa, está lá uma, está lá uma, está lá uma laranjeira. Está lá uma, está lá uma, está lá uma laranjeira. Quanto mais a laranja cresce, quanto mais a laranja cresce, mais ela no cúmio, mais ela no cúmio, mais ela no cúmio cheira. Mais ela no cúmio,. E esa revolución maravillosa que convido a que sigan practicando. Moitas veces hai ese discurso que a música é unha cousa de adolescentes, de noviños, que se cando tes 5 anos non comezas a tocar un instrumento xa non podes disfrutar da música. E a señora Carmen levou moita música adentro ata que ti, as túas compañeras de Malvela, lle abristes esa porta grazas á pandeireta e grazas ao feito de subir un escenario. Agora está todo grabado, podemos compartir esa maravilla. É importantísimo, non? Elas cantaban no ámbito doméstico e era unha mágoa realmente que a xente non puidera disfrutar dese talento inmenso destas mulleres de Mos e en particular da señora Carmen. Así que, bueno, pues lanzámolas ao mundo <laughs> dos escenarios e realmente, bueno, unha felicidade ver a enerxía que teñen, a enerxía que transmiten e como elas ademais son amantes tamén da nosa tradición e deste patrimonio común que hoxe estamos celebrando. Meninas, vamos subir, ai, que o vira é cosa boa. Meninas, vamos subir, ai, que o vira é coisa boa. Eu xa vin danzar o vira as meninas de Lisboa. Eu xa vin danzar o vira as meninas de Lisboa. O vira que vira e torna a virar, as voltas do vira son boas de dar. O vira que vira, o vira virou, as voltas do vira son eu quen as dou. Meninas, vamos subir, ai que o vira é coisa linda. Meninas, vamos subir, ai que o vira é coisa linda. Eu xa vin danzar o vira, ai as meninas de Coimbra. Eu xa vin danzar o vira, ai as meninas de Coimbra. O vira que vira e torna a virar, as voltas do vira son boas de dar. O vira que vira, o vira virou, as voltas do vira son eu que as dou. Meninas, vamos ao vira, ai que o vira é cousa bela. Meninas, vamos ao vira, ai que o vira é cousa bela. Eu xa vin danzar o vira, ai as meninas de Marbella. Eu xa vin danzar o vira, ai as meninas de Marbella. O vira que vira e torna a virar, as voltas do vira son boas de dar. O vira que vira, o vira virou, as voltas do vira son eu quen as dou. O vira que vira e torna a virar, as voltas do vira son boas de dar. O vira que vira, o vira virou, as voltas do vira son eu quen as dou. Moitas grazas. Obrigada. Estamos chegando ao final. Teñen que dicir, oh. Ímonos ensaiar outra vez. Estamos chegando ao final desta gran gala do patrimonio. Tranquilas, tranquilos, chega o mellor, o fin de festa. Chamamos aos compañeiros, as compañeiras que ergueron, que encheron de alegría este escenario. Por favor, Cantadeiras do Neiva, Narf, Augusto Canario, Cándido Miranda, Kiko Cadaval, Beiramiños, esa treboada, subide tamén. Onde están os amigos do Bombiño? Da parte de Valença. E mentre se preparan os artistas todos, porque me mandou o mestre Kiko Cadaval, porque son moi gadiño, porque me parece moi propio, pero aí van estes versos que casi todos coñecemos, pero que cómpre recordar, de Joao Verde, poeta de Monção, do seu libro Ares da Raya, editado en Vigo en 1902. Véndoos así tan pertiño, a Galiza mailo o Miño, son como dois namorados que o río tras separados, cuasi desde o nascimento. Deixalos pois namorar, xa que os pais para casar lles non dan consentimento. Pois iso, que siga o amor, que triunfe o cariño, que diante das burocracias todas, a forza da alegría e a forza da creatividade que nos move. Xa o dicíamos ao comezo, levamos 1000 anos compartindo patrimonio, palabras bonitas dende as cantigas do medioevo. E de remate, que continúe. O importante son as palabras e as persoas. Agora imos facer o derradeiro berro. Eu digo, medre o patrimonio galego-portugués, e vós, vostedes, erguen os brazos e din, medre. Facemos unha proba. Medre o patrimonio galego-portugués. Medre! Outra vez para que se ben na televisión. Medre o patrimonio inmaterial galego-portugués. Medre! Pois de remate, que continúe. Fin de festa. Pirim pim pim. Ora vai.